Martín Kodax dá un paso máis e atrévese coa venda cara ao público. A cooperativa celebrou a posta de longo da súa agrotenda de Martín en Vilariño, un espazo no que combinan a venda de produtos co asesoramento ao agricultor. Pois esta tenda nace co afán de dar servicio a todos os profesionais da agricultura, profesionais e aficionados tamén, non só a viticultura, senón a toda a agricultura. Queremos abarcar todo o sector, que creemos que tamén pois se pode beneficiar do noso coñecemento, a nosa experiencia, xa son máis de 30 anos neste sector da agricultura. O asesoramento é o seu elemento diferenciador. A intención é trasladar aos clientes a súa experiencia no cuidado dos viñedos, aplicando a mesma filosofía que guía o proceder da cooperativa. Sempre vai haber un respaldo técnico para que non veñas únicamente a comprar o produto, senón facer unha recomendación pois dunha persona con experiencia no sector para que realmente vallas co que necesitas. A nosa máxima temos que ter as viñas cuidadas, pero gastar o mínimo posible para ter as viñas cuidadas. Segundo explican dende Martín Kodax, a tenda nace para encher un baleiro que detectaban na zona, ofrecer un servicio integral ao agricultor. Detectábamos que había como unha cadencia de un servicio integral aos agricultores da zona, empezando pois cunha boa recomendación de abonado. Abonos pódese vender en calquera sitio, pero facer unha recomendación de análisis, sacarmos os análisis, interpretamos os análisis e despois facemos unha recomendación de abonado para o cultivo que é. O mismo podemos facer cos fitosanitarios, incluso pois vamos a pechar o ciclo. Recoñecen que a viticultura é o seu punto forte, pero na agrotenda dase servizo a todo tipo de agricultura e para todos os clientes. Dende xardinería, huerto doméstico, temos tamén enoloxía, por suposto abonados, planes de abonado, facémolos, tratamento de protección de cultivos, moi amplio, con varias casas punteiras no sector. Non estamos cerrados solo con as casas, con un distribuidor, somos multimarca, non? Durante a xornada de portas abertas pola agrotenda de Martín pasaron representantes de algunhas das marcas que se poderán atopar no establecemento para facer demostracións dos seus produtos.